Coa música de Roy Casal interpretando temas do seu último disco Son galego, son cubano, iniciouse o acto de entrega dos premios Lois Peñanovo, lembrando os amigos Xosé Neira Vilas e Anísia Miranda, que acudiron sempre a Souto Maior. Un solloso serán do mes de xullo acolleu no patio de armas do castelo unha grande presenza de público entre os que se encontraban alcaldes, académicos da Real Academia Galega, cargos institucionais, veciños e veciñas de Brión e familiares dos premiados. Estamos encantados de recibilos un ano máis e xa van 22 neste fermoso espazo do patio de armas do castelo de Souto Maior, porque coa súa presenza nos sentimos orgullosos de poñer o noso grao de area en batallas que dignifican a nosa lingua e cultura. O presidente da Fundación, don Xosé González Martínez, enmarcou a celebración do acto no contexto do centenario da Fundación das Irmandades da Fala. Observamos con preocupación como amplas capas da sociedade viven a marxe das programacións das nosas institucións culturais. Dito de outro xeito, o seu discurso ten pouca longitude de onda. Sei que estas miñas opinións poden ser cuestionadas por aqueles que dende as institucións culturais, mesmo con rango estatutario, mantéñense inmóbiles no encoramento sin botarlles unha pensada profunda ao esgazamento social existente entre os que apoian entusiásticamente a nosa lingua e cultura e aqueles outros máis mayoritarios que se manteñen arredados do interese polo noso patrimonio cultural. Coido que, salvando lóxicamente as distancias no tempo que nos separan das Irmandades da Fala, estas foron innovadoras nas prácticas pedagóxicas do seu tempo. Souberon entender que os tempos, fora e dentro, estaban a mudar, e que o que fora válido de cantón, a literatura, estamos a falar do resurdimento, tiña que ser reemplazada por novas estrategias. Dicía Peñanovo, se Galicia quere ter cabida no concerto dos povos civilizados, ten que aportar a cultura universal o seu esforzo por medio dunha cultura nosa, por medio dunha cultura propia, porque nada vale que teñamos en Galicia homes cultos se non temos unha cultura galega. Se ano pasado os galardoados respondían a esa visión estratégica da que lle falaba antes, de buscar novos espazos de uso para a lingua galega, o xurado que concedeu os premios deste ano seguiu os mesmos vieiros: ciencia, institucións e pedagoxía, tres traves necesarias para termar da estructura dese edificio que acubilla a galeguidade. Porque non hai país sen ciencia. É imposible facer galeguismo se non temos pedagoxía. E non hai cidadanía se non hai modelos sociais e institucionais que a vertebren. Por iso, os nosos parabéns a Xosé Manuel Cid, herdeiro da acción pedagóxica da Institución Libre de Enseñanza, a don Francisco Díaz Fierros Viqueira, continuador do espírito do Seminario de Estudos Galegos, e o Concello de Brión, unha institución local que é modélica nas súas actuacións. Dona Soledad Ríos Santomé é unha dinamizadora da lingua, filóloga de formación e presidenta da Lonxa Literaria. Formou parte do xurado deste ano e dará lectura á acta que concedeu
que enumera os méritos dos galardoados. Reunidos na pousada de Souto Maior o día 30 de maio de 2016 ás 12 horas, os membros do xurado dos premios Peña Novo, no que na súa 22ª edición estivo composto por don Ángel Carracedo Álvarez, catedrático de Medicina Legal da Universidade de Santiago de Compostela, investigador e científico, premiado na edición anterior, que actuou como presidente, doña Rosa Castro Legazpi, guionista e asesora lingüista da Televisión de Galicia, doña Soledad Río Santomé, filóloga e presidenta da Lonxa Literaria, don José Ramón Paz Antón, músico, pintor e historiador, don Héctor Picallo Fuentes, escritor e ilustrador, e doña Carmen Pérez Vaquero, secretaria da Fundación Lois Peña Novo, que actuou de secretaria do xurado. O doutor don Ángel Carracedo fixo a louva de don Francisco Díaz Fierros Viqueira, sendo o presidente da Real Academia Galega don Xesús Alonso Montero, quen lle entregou o premio. Como presidente do xurado, o primeiro que me chamou a atención foi as cantidade de candidaturas boísimas que había. Quedei impresionado. Dixen eu, que me virían a mí para que moderan o ano pasado, porque non o merecía nin de lonxe. De todas elas, penso que os tres que a conseguiron, aínda que temos premios para rato, foron sin dúbida as máis salientables, de modo que parabéns a todos, porque a verdade que sodes, polo traballo que tedes feito, ben merecedores destes galardóns. A mí tocame facer a louva de meu amigo Paco Díaz Fierros. A verdade que Paco naceu en Vilagarcía, aínda que casi é máis de Ribadeo que de Vilagarcía, porque ali pasou toda a súa xuventude, e logo en Santiago, pasou en Galicia o resto prácticamente da súa vida. Non vou contar toda a carreira científica que fixo, porque aínda que é impresionante, traballou tantísimo, fixo tantos traballos de investigación, foi un catedrático de edafoloxía, sigue sendo unha persona que ten unha actividade científica espectacular. Pero desto non vou falar. Eu, cando me dixeron que tiña que facer a louva, como pensei en acudir a un amigo del e meu, que Isaac Arias, aquí presente, que sei que sabe sempre a vida de todos. E pregunteille, Isaac, podesme contar algo da que podo utilizar na louva de noso amigo Paco? E contoume, mandoume toda a súa vida. Desde, claro, non a podo contar aquí, pero a verdade é que merece a pena escribir un libro. Non a podo contar, pero a verdade é que é ben bonita, e desde o primeiro momento, pois, vin que tiña similitudes e diferencias que a miña. Similitudes no amor a nosa terra, a nosa familia, unha historia parecida que as nosas mulleres, que eu tamén lle facía poesías. Diferencias en habilidades, desde logo. Resulta que ele é, a parte de científico, moi bo, un cociñeiro estupendo, ten unha habilidade manual, pinta de maravilla, e fai manualidades de maravilla, habilidades das que eu carezo por completo. Por contra, eu non son Roy Casal, pero ainda me defendo tocando a guitarra. Pero, polo visto, cando ele canta, aínda que haia nordés, rola o vento sur e hai un temporalazo, e Isaac teno comprobado experimentalmente que isto sucede. Pero o que máis me serviu do que me mandou Isaac foi que eu pedinlle isto, creo que o día do cumpleanos de Paco, que era o 4 de xullo, pode ser. Ese día, el ten sempre un destes calendarios de taco que teñen unha frase, e a frase que tiña dese día era: "Si non fora por todos os que nos rodean, ninguén chegaría a nada." E díxome: "A ver se te sirve eso." Eu, pois claro que me sirve, porque isto é ben verdade. Eu de Paco aprendín moitísimo. Que é o que máis aprendín? O que máis aprendín foron moitas cousas, pero o que máis aprendín foi que a ciencia é unha parte vital da nosa cultura, que a cultura, que isto non podemos distinguir cultura humanística de cultura científica, que a cultura científica tamén temos que traballala. O traballo que fixo desde fai tantos anos dentro do Consello de Cultura Galega, da que é presidente da sección de Ciencia e Tecnoloxía, en prol de que a ciencia sexa tamén unha parte indisoluble da nosa cultura, foi impresionante. E que tamén a cultura científica e as palabras científicas teñen que ser parte da nosa lingua.
Se hoxe en día, por exemplo, chamamos a edafoloxía a ciencia que estudia o solo e non decimos a terra ou chan, é por ele, por Antón Santa María. Moitísimas palabras que utilizamos no noso día a día científico son gracias a él que rescatou, as trouxo e as impulsou na nosa linguaxe. Despois dos tempos escuros, houve unha nova xeneración de científicos galegos, entre os que me atopo, que alá polos anos 70 do pasado século, quixemos recuperar o tempo perdido e de novo devolverlle ao idioma galego a dignidade da expresión precisa e rigurosa das teorías e das experiencias contrastadas. Tamén dos nomes novos que a ciencia e a técnica nos desvelaban e que o noso idioma tiña a obriga de incorporalos ao seu léxico cotián. Foron tempos alborais onde todo eran ilusións e proxectos. Creábanse revistas e sociedades científicas, facíanse xuntanzas, dictábanse conferencias e parladoiros dedicados sobre todo a un coñecemento máis detallado e acaído do noso medio. O estudo dos nosos mares, bosques ou paxaros eran os obxectivos principais que procurábamos. Pero non só para coñecelos mellor, senón tamén, e penso que sobre todo, para que foran fontes de riqueza e fartura para o noso povo. Hoxe, a expresión da ciencia en galego atópase nunha encrucillada. Ninguén dubida da capacidade do galego para a comunicación neste eido do coñecemento. Pero a realidade é que nas revistas especializadas ese núcleo duro que crea e transmite a ciencia o seu uso é cada vez menor. Como lle ocorre ás linguas irmáns, o castelán e o portugués, que retroceden un ano tras doutro fronte ao dominio do inglés. De todas maneiras, a comunicación da ciencia non se limita só a este mundo da investigación entre os muros e límites dos laboratorios, os congresos e simposios. Existe todavía un amplo percorrido ata que eses datos e conceptos chegan ao gran público e se transforman en cultura. O profesor Antón Fernández fixo unha glosa dos méritos de don Xosé Manuel Cid, quen recolleu o premio de mans de dona Consuelo Castro, xefa territorial da Abogacía do Estado en Galicia. Coñecín a Xosé Manuel alá por os primeiros anos 90, cando a Universidade de Vigo daba os seus primeiros pasos. Xuntos fomos percorrendo moitos dos seus carreiros. A redacción dos primeiros estatutos, os traballos no claustro e o Consello de Goberno nos 15 primeiros anos da Universidade, responsabilidades de goberno entre o 98 e o 2006, é o que é máis importante, unha concepción da universidade pública de calidade e inserida no país que a viu nacer. Pero o que máis me importa, moito máis alá que todo iso, é que desde o primeiro momento o que nos xungue, o que nos xunguiu, é unha boa amizade. A veces o traballo tamén crea ser vincallos. Como dicía antes, quizáis o debido fose refollar o libro da súa vida e arrincar para vós aquelas follas que conteñen os méritos que o fixeron merecente do premio. A capacidade de prender a ilusión no traballo ben feito no corazón dunha manchea de educadores e educadoras, igual que aquelas patacas limiardas que vos falaba, desde mediados dos anos 80 da súa man, un bo fato de educadores e educadoras inzan Ourense e outros recantos do país coa ilusión do traballo ben feito e a esperanza dun porvir mellor para a nosa terra e as súas xentes. O Grupo Galego de Historia e Educación, Narciso de Gabriel, Antón Costa, Herminio Barreiro, animábanme a traballar nesa dirección e sempre sentín alento para continuar a facer a historia
desta xeración esquecida e humillada. Tamén un amigo daqui de Guláns, o amigo Anxo Porto Ucha, daqui de Terras Próximas. Teño que recoñecer que aqueles mestres republicanos, os que eu coñecín, que viñeron morrendo a mediados dos 90, influíron decisivamente nesa miña formación pedagóxica. E permítanme dar un paso atrás para coller velocidade. Antes de comenzar de conectar con esa educación republicana, pasei a miña infancia en Morgade, xusto a recoñecer o papel da familia, nomeadamente da mai, que é quen me ensinou este idioma. E só por ese motivo xa pagaría a pena sentirse orgulloso de falalo e transmitilo. O papel da veciñanza de Morgade, un lugar no que fora do mestre o cura e tres ou catro aspirantes a señoritos barra as, só tiña un idioma oficial e chapurreabas o castellano nas cartas, pois era o único idioma que se aprendía a escribir na escola. Miñas irmás, emigrantes desde moi novas, nunca deixaron de expresarse en galego, se acaso cun pouco de acento, que tamén lle pasou a Peña Novo cando opositou para a cátedra de Dereito. Nas cartas tamén usei o galego desde ben pronto. Morgade e Alimia danme esa primeira identidade irrenunciable, pero ali fun a unha escola, como moitas outras, na que todo o que aprendías fora non tiña valor académico dentro das paredes da aula. Por iso foi moi importante a primeira vez que nun aula alguén dixo que o galego era un idioma tan respectable como o castelán e encargoume un traballo sobre a fala da Limia. Foi María do Carmo Enríquez Salido no Instituto da Ponte ao principio dos 70. Tamén agradecer a Delfín Caseiro, educador no internado da Lidas Mercedes, que era aquela persona imitable, non só por o uso do galego e a defensa que tamén fai, senón tamén por un home digno de imitar os valores que contén. Logo no colexio universitario, no ano 74, en que empecé a estudiar pedagogía, casi a totalidade do profesorado falaba en galego. Probablemente teñamos que mirar máis a historia para ver o que está pasando. Non hai dúbida de que a escola axuda na promoción social da rapazada. Non todos os que estábamos nas aldeas saíamos a estudar. A escola axudaba e eu teño que estar agradecido a esa escola. Pero cando a escola premia e non castiga o idioma propio, pasa a ser unha escola de verdade. Nese momento, xa cando pasaba dos 15 anos e o profesorado utilizaba o galego dentro das aulas, foi para a xente do rural un acontecimento como ver o sol por primeira vez. O etnógrafo don Clodio González Pérez enumerou os méritos do Concello de Brión, recollendo o premio ao seu alcalde, don Xosé Luís García García, de mans do conselleiro de Cultura, don Román Rodríguez. O Concello hoxe galardoado constitúe un exemplo senlleiro na defensa a prol do galego, dende que no mes de abril de 1979, data en que teñen lugar as primeiras eleccións democráticas, un dos obxectivos prioritarios da nova corporación foi o recoñecemento oficial da nosa lingua. Tan concienciada estaba que xa o inmediato 28 de abril, non máis de 25 días despois das eleccións, acorda que as actas de sesións se redaten en galego, pero ante a dúbida de que xurdise algún problema a nivel oficial, coa fin de evitalo, tamén se decidiu que figurase a carón a versión castelá, manténdose esta situación bilingüe ata 1987, en que en adiante se redatan exclusivamente en galego. Esta acta, do 28 de abril de 1979, constitúe un documento único de valor extraordinario, pois, mentres non se demostre o contrario, foi a primeira redatada na nosa lingua por un dos nosos concellos, quizáis dende o século XVI ou XVII. A vez que tamén sinalou o camiño que ía seguir no futuro a corporación a favor do galego, ata acadar a súa total normalización no desenvolvemento cotián. No mesmo 1979 xa sai un folleto dedicado ás actividades do entón denominado Axuntamento de Brión, ao que no sucesivo seguiron outros, e anos despois a revista Altamira, que continúa actualmente, polo que quizáis sexa a publicación municipal máis lonxeva de Galicia redatada exclusivamente. Que comparto todas e cada unha desas palabras, especialmente as do amigo Clodio, cando falou de que isto é un premio a toda a veciñanza do Concello de Brión, a todos os veciños
e veciñas de todas e cada unha das 9 parroquias. O feito de que o Concello de Brión sexa galardoado con este prestixioso premio, precisamente no ano dedicado ás Irmandades da Fala, ten para nós un valor engadido, porque non podo deixar de ver certo paralelismo entre o que fixo Lois Peñanovo cando empregou o galego na súa toma de posesión como concelleiro electo no Concello da Coruña e o que fixemos nos o 28 de abril de 1979 cando fomos o primeiro Concello de Galicia que escribeu as súas actas no noso idioma. As casualidades da vida quixeron que hoxe este eu aquí lembrando eses dous feitos históricos, cando precisamente o próximo xoves se cumpren 96 anos daquela histórica toma de posesión de Peñanovo. Aquel 7 de xullo de 1920 é unha data histórica no seo das Irmandades da Fala, pois significou que o noso idioma se escoitase por primeira vez nun salón de plenos. Imaginades o rebumbio que se debeu montar todo un concelleiro usando o galego nun discurso oficial, a lingua da xente, dese barrio obreiro de Monte Alto, polo que foi elixido. Por primeira vez, púñase de manifesto que o galego non só valía para compoñer versos como esas campanas de Bastavales que recitou Clodio, ou para falar na aldea, senón que se podía empregar a cotío na vida administrativa e institucional. Pero fixadevos que triste. Terían que pasar casi 59 anos máis para que ese mismo idioma se trasladara á escrita. Esa acta do Concello de Brión do 28 de abril de 1979 é a primeira redactada en galego dende o século XVI. Por unha banda, supuxo un feito histórico para a nosa lingua. Por outra, foi tamén unha declaración de intencións dun grupo de veciños e veciñas que chegábamos ao mundo da política con gañas de facer cousas pola nosa veciñanza. E aló seguimos, 37 anos despois, polo que supoño que non o debemos de ter feito tan mal. Como ben dixo Clodio, o Concello de Brión agasalla a todos os seus veciños con todos e cada un dos libros que edita. O que non dixo el é que en Brión temos unha costumbre que a cada nova persona que se empadroa agasallámolo cun libro sobre a historia de Brión para que saiban a donde veñen a vivir. Pois ben, ese libro é obra precisamente do historiador Clodio González. O deputado de Lingua e Cultura da Deputación de Pontevedra, don Xosé Leal, louvou o traballo de defensa da identidade galega a través de iniciativas como os premios Lois Peñanovo. Como decía Castelao, que esta no estamos lo recordando moito, se somos galegos é por obreguece o idioma. E todas estas persoas, as institucións que hoxe aquí están sendo homenaxeadas, pois reciben estas galardos precisamente por iso, por dar un pulo a nosa fala. Unha fala que hai 100 anos comezaron a volver a poñer en todos os eidos as Irmandades da Fala, porque, como ben indicaba nun fragmento do seu himno, na fala galega vive a alma da nosa terra. Eu creo que a pedagogía é un elemento moi importante para formarnos como persoas e para formar as persoas do futuro, e eu creo que iso, que a lingua galega sea vehicular na pedagogía, eu creo que xa non é que sexa importante, que ten que ser per se xa. O sea, eu creo que iso hai que darle máis pulo e fomentar pois actos e sobre todo políticas que desenvolve pois xente como a él. E eu quería rematar pois destacando tamén un pouco que a labor da Fundación Lois Peñanovo, porque eu creo que a súa labor de recoñecer a actividade normalizadora en todos os eidos da sociedade, moi acaída, digamos, en todos os discursos, pois recuperando a efeméride das Irmandades da Fala, eu creo que é moi relevante. É relevante porque se lle dá forma a todo o que é a sociedade. A sociedade pois é o día a día pois en todos os eidos. E eu creo que esa fundacións que queiran apostar por premios deste tipo, eu creo que non, as administracións non temos máis que apoiálas. Nada, só me quería rematar pois desexando longa vida aos premios Peñanovo e a outras iniciativas que verán nesta Deputación de Pontevedra un gran apoio e espero que de outras administracións tamén. Moitas grazas. A continuación, e xa para rematar o acto, don Román Rodríguez González, conselleiro de Cultura, ten a palabra. A lingua galega, a nosa lingua, é a cerna da nosa identidade.
é unha das marcas medudades máis auténticas que posuímos como povo. É unha marca na que debemos sentirnos orgullosos. Como orgullosos, debemos sentirnos tamén destes premios, os dois Peñanovo, que levan o nome en honra ao que foi, pois, un galeguista comprometido co país, é un dos homes máis inquedos, activista das Irmandades da Fara, das que estamos a celebrar o seu centenario neste ano 2016. Uns premios que foron creados a do polo ano 1995 pola fundación dos homes Monove, cun objetivo de promover e modernizar a lingua galega, estendéndoa e consolidando o seu uso nos diferentes ámbitos, e tendo como premisa básica que o galego é cousa de todos. Os objetivos programáticos, os da Fundación Lois Peñanovo, coincidentes, salvando as lógicas distancias no tempo, cos que guiaron no seu día as Irmandades da Fala. Hoxe, neste patio de armas do Castelo de Soutomaior, no mesmo espazo originado de celebración destos premios, incorpóranse a redacción de galardoados tres nomes máis, dunha nómina que xa suma máis de 60, entre os que se atopan persoas tan ilustres como Ángel Carracedo, Consuelo Castro e Clodio González, aquí presentes, a quenes tamén agradecemos a súa presencia. O futuro da nosa lingua e da nosa cultura depende de cada un de nós, depende de cada persoa, depende de cada colectivo, depende de cada administración. En esta tarefa tan apaixoante como agradecida, ninguén sobra. Todos os esforzos son importantes, todos os esforzos son benvidos, todos os esforzos son imprescindibles. Cada persoa que fai o seu traballo con responsabilidade en calquer ámbito da súa vida, e o fai en galego, fai unha achega para unha empresa que sempre foi colectiva e que nunca foi individual, a da construción da nosa lingua, a da construción da nosa cultura. Unha lingua é unha cultura singular, diferente, orixinal, propia, que nos sitúa no mundo como un pobo único, nin mellor, nin peor que outros, pero sí como un pobo único e diferenciado. E, como dixen ao principio, é para min unha honra poder pechar esta xornada, este evento, sobre todo en este entorno, en esta atalaya do que é a nosa cultura e tamén esta atalaya do que é a nosa paisaxe, en definitiva, do que é o mellor que temos en Galicia. Moitas gracias.